palabra índice ten como definición lista ordenada que vai ao principio ou ao final dun libro onde aparecen as materias que contén e a situación no libro onde poden estar. A orixe provén do latín index índices, que significa indicador, sinalador. Usos na actualidade. Utilízase normalmente para designar a lista que aparece diante ou detrás dunha publicación normalmente literaria. Sinónimo táboa, familia léxica indicado, indicador, indicar, indicativo e indicación. Palabras noutros idiomas. En español, índice, catalán, índex, éuscaro, indicea, portugués, índice, inglés, índex, alemán, indexifer e francés, índex. Curiosidades, o índice, sobre todo nas publicacións literarias, pode ir moitas veces acompañado dunha pequena bibliografía do autor e dunha foto do mesmo.